É o pelotón de recoñecemento. No le entiendo. E ti? Yo no hablo. Son o sarxento da artillería Highway. Bebín máis cervexa, mexei máis sangue, fodín máis fulanas e repartín máis hostias que a todos vos xuntos. O maior Powers puxo mamando deste pelotón de recoñecemento. Nos coidámonos sós. Se aínda vos mexades por riba. O que hai que oír? Non tal. Non me impresionades. Este pelotón é a hostia meu. Meniñas, non pensedes que ides lagazanear só porque o vosso último sarxento era un cheiñas, un vello que contaba os días para se retirar. Ides vos empezar a portar como marines desde agora. A ti quen te invitou? Non estou aquí para darme duchas con vosco, papa hostias. E non quero que me metan un tiro nalgún lugar perdido porque vostede non habla, comprende? ¡A orde! E ti? Sí, señor. Ti ben sabe lo que é esta cousa grande que ves. Vaya, vaya, vaya. Digo vos desde agora que a vosa vida vai cambiar. De min a vos. Eu sairía de festa esta noite. Botaría unhas risas, faría o parvo. E fregaría a bixiña contra a miña rapaza. E se non metería en calquera burato. En calquera caso aliviádevos, porque desde mañá ás 6 o voso pelexo é meu.